Estamos con la portavoz parlamentaria del Bloque Nacionalista, Ana Pontón. Buenos días. Muy bo día, ¿qué tal? Bien. Si fuera presidenta, ¿qué medidas tomaría para mejorar la vida de las personas con discapacidad intelectual? Bueno, pois eu creo que hai que moito traballo por facer pola igualdade, por favorecer o emprego e porque realmente tamén rompamos cas barreiras que existen na cabeza das persoas, que creo que son as barreiras máis importantes que temos que poñer en marcha. Por lo tanto, eu apostaría pola integración, porque haxa maiores recursos para a educación, para poder ter un traballo digno e ter unha vida autónoma e, sobre todo, pois como che decía, para eliminar esas barreiras e esas discriminacións que ten aínda unha parte da sociedade. Las empresas deben contratar un 2% de personas con discapacidad y no lo cumplen. ¿Aumentaría el empleo de las personas con discapacidad? Pois está claro que se esa medida se fixera sería moi importante para as persoas con discapacidade, e o que creo que temos que actuar en por que as empresas non cumpren, e quizáis, aínda que non sexa o que máis nos guste, o mellor habería que pensar se a quen non cumpre hai que sancionalo, igual que cando incumplimos unha lei de circulación, porque outras leis que teñen que ver coa inclusión social se incumplen e non pasa nada. Creo que tamén deberíamos de modificar as leis e facer unha maior aposta desde o emprego público pola inserción laboral das persoas con discapacidade. La pensión de una persona con discapacidad es de 369 o 554 euros al cumplir los 18. ¿Le parece suficiente para vivir? Eu creo que se pode sobrevivir, pero que é insuficiente para poder ter unha vida digna e autónoma. Con todo, tamén creo que as pensións deberían de ser o último recurso e estou convencida de que a maior parte das persoas que teñen unha discapacidade o que lles gustaría é ter un emprego que lles permitira vivir do seu traballo. Pero se non, habría que subir esas pensións. En las próximas elecciones autonómicas, ¿cómo ve el futuro de su partido? Buah, aínda falta moito para as próximas eleccións, en todo caso nos estamos traballando o mellor que podemos, dando o mellor de nós mesmos, e o que vamos é a intentar que haxa un maior apoio nas próximas eleccións pro BNG, pero estamos nun momento donde temos unha organización unida, sólida, forte, que está medrando, e eu estou convencida de que ese crecemento ten que notarse nas eleccións. ¿Por qué se enfadan tanto en las sesiones parlamentarias? Porque a veces nos crispamos un pouco demais, pero non sempre nos enfadamos, simplemente lle poñemos paixón á labor que facemos ali, porque creo que a política ten que ser paixón e tamén a vida sin un pouco de espírito combativo, pois estaríamos peor do que estamos. Moitas grazas. A ti. Estamos con el portavoz parlamentario del partido En Marea, Luis Villares. Si fuera presidente, ¿qué medidas tomaría para mejorar la vida de las personas con discapacidad intelectual? Pois a primeira delas, favorecer todas as medidas que nos permitisen a todos levar unha vida con normalidade. Moitas veces as discapacidades intelectuais non impiden facer unha vida normal en moitos ámbitos da vida e moitas veces somos nós mesmos, os poderes públicos, os que teríamos que tomar esas medidas para que se pudese vivir con normalidade, vivir nunha vivenda con normalidade, acceder a un traballo con normalidade, ter relacións familiares e relacións de amistades con normalidade, e iso creo que as administracións públicas temos que arropalo e favorecer que sexa así, desde procurar que teñamos acceso a unha vivenda, a un traballo, a un ocio como o resto da xente, porque somos normais igual que todo o mundo. Las empresas deben contratar un 2% de personas con discapacidad y no lo cumplen. ¿Aumentaría el empleo de las personas con discapacidad? Eu creo que sí, en primer lugar sería necesario unha política de fiscalización e de inspección de que se cumpla a lei. Eso en primer lugar. E en segundo lugar, nos pensamos que as persoas que teñen algún tipo de discapacidade intelectual son perfectamente capaces para desenvolver cantidade de traballos que hoxe en día necesitan ser atendidos nas empresas. E por que non darnos todos unha oportunidade de traballar con normalidade? La pensión de una persona con discapacidad es de 369 o 554 euros al cumplir los 18 años. ¿Le parece suficiente para vivir? A mí o que me parece que nos alquileres ou no precio da vivenda non se lle pregunta a alguén pola súa situación. Polo tanto, eses precios son moito máis elevados que esas pensións. Creemos que non é en absoluto suficiente. Entre outras cousas porque moitas veces o propio recibo, non, da luz, o recibo da auga, a alimentación, todo eso é moito máis elevado que esas pensións que acabas de comentar. Nos parece absolutamente insuficiente. En las próximas elecciones autonómicas, ¿cómo ve el futuro de su partido? Pois nós estamos agora esforzándonos en merecer en algún momento a confianza do conxunto da xente. Estamos esforzándonos tamén en ofrecer unha alternativa para que a xente poda dicir, chegado o momento: "Home, pois non nos gustou hasta ahora como fixeron uns, pero pensamos que En Marea nos pode ofrecer unha esperanza", e iso que estamos andando día a día. Hoxe aquí no Pergameo Vindel, vendo unha parte da nosa historia, pero despois andando, pois, para intentar eso, en calquera ámbito da vida merecer a confianza, pois, de xente como a ti ou como a min. ¿Por qué se enfadan tanto en las sesiones parlamentarias? A veces hai que enfadarse porque nos parece moi inxusto algunhas cousas que pasan na calle e que nos parece que poderían ter remedio si o partido que está gobernando, o Partido Popular, tuvese outro tipo de políticas, e por eso a veces nos temos que enfadar. Nos enfadamos cando nos quitan o médico, porque a xente está enferma e quere que lle solucionen un problema e vai ao médico e non ten médico ou ten as urxencias colapsadas. Tamén nos enfadamos cando, por exemplo, nos cerran escolas, que eso pasa e está pasando continuamente, nos o denunciamos. Nos pensamos que todo o mundo ten dereito de unha educación cerca do lugar onde vive e nos enfadamos, por suposto, cando sabemos que hai xente que non chega a fin de mes ou hai xente que non pode pagar as facturas. Eso é motivo de enfado. Por qué? Porque hai moita riqueza, o que pasa é que hai que repartila ben e por eso nos enfadamos, porque queremos que se reparta ben. Muchas gracias por su tiempo. Moitas grazas a vos polo traballo que facedes. Moita sorte. Estamos con el portavoz parlamentario del Partido Popular, Pedro Puy. Buenos días. Buenos días. Si fuera presidente, ¿qué medidas tomaría para mejorar la vida de las personas con discapacidad intelectual? Hai que tomar moitas medidas en todos os ámbitos, no ámbito das axudas personais, no ámbito da inserción laboral, no ámbito da accesibilidade. Estamos intentando, dentro dos sempre escasos recursos, pero creo que pouco a pouco a sociedade irá avanzando nesa liña. Las empresas deberán contratar un 2% de personas con discapacidad y no lo cumplen. ¿Aumentará el empleo de las personas con discapacidad? Hai que incrementalo. Eu creo que neso, ademais, o que a administración pública está dando exemplo que deberían de seguir todos os axentes económicos. La pensión de una persona con discapacidad es de 369 o 554 euros al cumplir los 18. ¿Le parece suficiente para vivir? Evidentemente é escaso, evidentemente sempre que se poida mellorar as prestacións económicas que se dan ás persoas con discapacidade, sempre que se poida, porque hai que atender moitas outras cousas, a sanidade, a educación, etc., evidentemente ten que ser prioritario. En las próximas elecciones autonómicas, ¿cómo ve el futuro de su partido? O futuro dos partidos o deciden os cidadáns. Nos estamos a facer as cousas o mellor que sabemos, o mellor que podemos, co mellor das vontades, e confiamos en que, como pasou nas últimas eleccións, pois a maioría dos galegos sigan confiando en nós. ¿Por qué se enfadan tanto en las elecciones parlamentarias? Non nos enfadamos tanto, pero é certo que algúns debates que afectan a cuestións tan importantes como as vosas poden xerar que sexamos máis vehementes, pero en liñas xerais eu creo que no Parlamento levámonos ben, defendemos cada un as nosas cousas desde o noso punto de vista, ás veces os debates que duran 2 días nalgún momento pode parecer que nos enfadamos, pero en liñas xerais a convivencia no Parlamento é a mesma que pode existir nun colexio, nunha facultade, nun hospital ou en calquera outro ámbito da vida. Muchas gracias por atendernos. Estamos con el portavoz parlamentario del Partido Socialista, Joaquín Fernández Leiceaga. Buenos días. Hola, buenos días. Si fuera presidente, ¿qué medidas tomaría para mejorar la vida de las personas con discapacidad intelectual? Bueno, pues yo creo que hay que hacer un esfuerzo muy grande para que en todas las etapas de su vida estén mejor integrados en la sociedad, ¿no? En lo que depende de la Xunta de Galicia, yo creo que hay dos aspectos básicos. Una es en la escuela, donde debemos hacer un esfuerzo para que todas las personas que tienen problemas estén atendidos con personal de apoyo que facilite su integración en los centros y después en el trabajo, ¿no? Reforzando por una parte los programas que ya existen para que las empresas privadas contraten a personas con discapacidad intelectual, pero sobre todo que desde la propia Xunta de Galicia se cumplan las normas legales que obligan a contratar una porcentaje de personas que tienen distintos tipos de discapacidad. Las empresas deben contratar un 2% de personas con discapacidad y no lo cumplen. ¿Aumentaría el empleo de las personas con discapacidad? Sí, bueno, ya acabo de contestarlo por esas dos vías, ¿no? Por una parte, impulsando los programas propios de la Xunta, que tampoco cumplen ese porcentaje, la propia Xunta de Galicia, y después con más ayudas y más inspecciones para que las empresas cumplan la norma legal que existe. La pensión de una persona con discapacidad es de 369 o 554 euros al cumplir los 18 años. ¿Le parece suficiente para vivir? No, no me parece suficiente. Yo creo que hay que hacer un esfuerzo mayor. Hay que facilitar que todas las personas puedan vivir con autonomía su vida plenamente. Y desde luego esas cantidades no son suficientes, ni mucho menos. En las próximas elecciones autonómicas, ¿cómo ve el futuro de su partido? Bueno, yo lo veo con esperanza. Creo que podemos aspirar a convencer a una parte importante de la sociedad, sobre todo porque creo que Galicia necesita un proyecto renovado que ponga el acento en las cuestiones sociales, ¿no? ¿Por qué se enfadan tanto en las sesiones parlamentarias? Bueno, yo procuro no enfadarme tanto. Yo procuro hacer un discurso, un mensaje, una oposición que parta del respeto al adversario en fin, y de la idea de que la sociedad es lo suficientemente inteligente como para reconocer nuestras propuestas, aunque sea expresadas de un modo sosegado, ¿no? Y creo que esto es lo que necesitamos en nuestro país, ¿no? Un debate sosegado y racional. Muchas gracias. Nada, gracias a vosotros.